Bueno, después de esta pausa, de este descanso, cafetito, imos retomar vámoslo facer pois con forza, con esta, vedes o título, Propulsión al fin, Vamos fuertes ahora, a segunda despois do café, vale? Con Mónica e con Asun Carballo, que veñen de Vigo, do Instituto Valadares, Mónica do seu cole, que dirixe o colexo, Antonio Daniel Rodríguez Castelao, os dous de Vigo, e que teñen, pues moi elaborada e moi traballada esta proposta que van compartir con vos sobre a alfabetización informacional. Antes de empezar, unha nota mínima, porque esquecemos nesta primeira sesión de incorporar o cancelo, o hashtag de Twitter dos encontros para que poidades, se queredes, darlle un pouco de difusión a este momento. Despois estará por aí, pero, recordovos que almohadilla, mayúscula, todo en mayúsculas, plan B, encontros plan B, unha plan B, 22, vale? Encontros plan B 22, ese acrónimo plan B 22 é o hashtag que podes utilizar se queredes tuitear. Bueno, pois non nos imos alongar moito na presentación porque a Asun e a Mónica posiblemente, moitos dos que estades aquí e moitos podedes coñecelas xa por as múltiples intervencións que teñen feito en anteriores ocasións, en actividades formativas, sobre esta temática en particular, que ademais teñen elaborado desde hai moito tempo materiais incluso para esa asignatura optativa, non? Moi desenvolvido, así que empezamos sin moito preámbulo, se os parece, vale? Temos o tempo bastante xusto. Así que, cando queirades. Vale, gracias, Paco. Escoitaseme ben? Sí, vale. O primeiro quería agradecer a asesoría que nos teñades convidado unha vez máis. A verdade é que hoxe o tiñamos un pouco complicado, tanto a Asun como a min, por cuestións profesionais e persoais. Non nos resulta doado estar aquí, nin poderemos estar todo o día convosco como nos gustaría, pero, as cousas son así. Calqueira maneira, o feito de plantexarnos sempre ouvir, sempre é unha ocasión de reflexión que é fundamental pararnos no noso camiño, reflexionar sobre o que estamos a facer, pero tamén un momento estar convosco e cos compañeiros das bibliotecas que nos estimula porque, para min é como estar un fin de semana nun balneario, o sea, acabas moi tranquila, ves que outras persoas están facendo cousas como a ti e te dá impulso, te dá pulo para continuar, non? Xa vexo que a Paco gustoulle o título. Supoño que vos preguntaredes a que obedece e ides seguir coa dúbida, porque eu non o vou desvelar, porque ten moito que ver con algunhas diapositivas que veremos despois. Espero que cando cheguemos ao final o teñades comprendido, non? Queríamos un pouco, antes de empezar, contarvos cal vai ser un pouco o enfoque da charla, non? Primeiro, nos comentaron que estades aquí os coordinadores das bibliotecas que entrastes no plan B este curso e o curso pasado. Entonces, nos de Alfin poderíamos estar falando un curso inteiro, pero creo que non é a cuestión. Que o mellor estades buscando cousas máis prácticas de levar a cabo, non? Entón, lóxicamente, temos que dar unha parte un pouco máis teórica, pero sí que despois o que queremos é darvos ferramentas de cousas que o mellor podedes levar á práctica ou que vos poden servir de exemplo, non? Entonces, ao principio vou comenzar eu falando sobre Alfin, o que é Alfin nas dinamizacións da biblioteca, o que é o concepto de Alfin, e despois imos abordar como traballar Alfin na escola ou no instituto, non? Con propostas cada vez un pouco de máis calado, non? Partindo do máis sinxelo a cousas xa máis complexas. E, por último, remataríamos cunhas conclusións. Comezamos.
bueno, isto eran os obxectivos un pouco o que vos dicía, que poderíamos estar un curso inteiro falando, pero o que queremos é dar solamente unhas pinceladas e que cada un o poida adaptar ao seu contexto. Vale, pois comeza a nosa viaxe a Alfin no que é o contexto das dinamizacións bibliotecarias. Entón, para iniciar esta viaxe, pois temos escollido este modelo, un Volkswagen Escaravello, que supoño que a todos nos gusta moito, non? É un modelo emblemático. Queremos partir desta metáfora, non? Vamos a imaginar que a nosa biblioteca é ese coche, non? Que queremos viaxar en el. Supoño que, como é un modelo emblemático, eu non entendo moito de coches, nin teño especial pasión, pero sí que me gustaría poder ter diñeiro e espazo no meu garaxe para ter un coche como este, porque realmente a mí me gusta, non? É como unha peza de museo. Supoño que se tivésemos esas condicións, aparte de pasar moitas horas dándolle pulindo, dándolle brillo, pois nos gustaría que ese coche, aparte diso, poderamos sacalo á estrada, no? Que poidese funcionar. Ben? Como podería ocurrir eso, que puidéramos sacalo? Bueno, primeiro, pois debería de ter unha carrocería pois en boas condicións, sen ningún arañazo, verdad? Nos gustaría así. Pero esta carrocería non podería moverse se non houvese debaixo un sistema mecánico, un sistema eléctrico que fai que todo o mecanismo funcione, vale? E aínda así, o coche estaría en perfectas condicións de sair á estrada, pero faltaríalle pois a gasolina, ou o gasoil, ou a electricidade, le faltaría algo para que todo ese mecanismo funcione. E sen gasolina non faríamos nada, non? Ben, pois precisamente esta é a metáfora que queremos empregar coa biblioteca, non? A nosa biblioteca creemos que debería de ser como ese coche perfectamente preparado para a viaxe, que saía antes, no? Veíamos no bosque, ese un coche que avanzaba, esa sería a nosa biblioteca. E nesa biblioteca, nese coche, se incorporarían se englobarían todas as dinamizacións bibliotecarias, non? Para nós, a carrocería sería como o fomento da lectura, non? Por que eliximos este aspecto do noso vehículo para o fomento? Porque a carrocería pois é o máis chamativo, verdad? O que nos chama máis atención, o máis inmediato. E, lóxicamente, cando pomos en funcionamento unha biblioteca, o primeiro é o fomento da lectura, inevitablemente, verdad? Pero, bueno, se só nos quedamos no fomento da lectura, resulta que o mellor a nosa biblioteca acaba sendo unha peza de museo como o coche aparcado na praza de garaxe, non? O motor vai colocado no chasis, hai unha serie de circuitos mecánicos e eléctricos que fai que o coche funcione, que esa mecánica, esa carrocería poida moverse, non? Ben, isto exixe que exista uns circuitos perfectamente organizados, e para nós eso pois era bastante estaría relacionado coa formación de usuarios, non? Ese tipo de actividades que permiten que os nosos usuarios coñezan o funcionamento da biblioteca e como está organizada, non? Se algo estivese mal colocado, se algún circuito non funcionase correctamente, non estuvera ben conectado, pois este coche non funcionaría. E, por último, teríamos a alfabetización informacional, que o relacionaríamos coa enerxía. Pois o Volkswagen daquela pois levaría gasolina, algo, pero, bueno, eso non é moi ecolóxico, non? Pois podería ser calquera tipo de enerxía. Para nós, a alfabetización informacional sería esa enerxía que conecta a parte mecánica coa carrocería, que faría que podésemos dar unhas viaxes interesantes, non? Ben,
creo que cando incorporamos ao resto das dinamizacións a alfabetización informacional, cando a nosa biblioteca pois, colle un camiño moi interesante que unifica todo e que entonces sube de nivel a nosa biblioteca, non? Ben, unha vez xa entendedes un poquinho o título, non? Mirade, nese mecanismo eléctrico que temos, son moi importantes as conexións, non? Se un cable o conectamos nun lugar pois que non é, podese producir un cortocircuito. E ás veces, cando falamos de Alfin, de repente empezamos a ler, aparecen unha serie de termos pois que nos desconcertan un pouco, non? Que nos provocan eses cortocircuitos, porque parece que como que se contradicen, que non entendemos. Bueno, pois en realidade, estos termos que vou citar rapidamente son cousas similares, o que pasa que son produto dunha evolución histórica e que obedecen a circunstancias pois evolutivas, vale? O primeiro termo que quizás escoitaríades, que veño de falar del, é a formación de usuarios. Este termo apareceu nas bibliotecas inglesas universitarias nos anos 1960 e chegou a España pois nos anos 80, non? En que consistía? Bueno, pois se utilizaba este termo para falar de o xeito, o obxectivo da formación de usuarios era aprender os usuarios a localizar os documentos e a localizar a información dentro deses documentos. Estamos falando, polo tanto, dunha sociedade donde non existía o digital. Darvos conta, eu a primeira vez que escoitei falar de internet foi no ano 1993. Entonces, vamos, isto era ciencia ficción, non? Vale. O segundo termo sería educación documental, que está moi ben sellada a formación de usuarios. Pero se lembrades, na formación de usuarios nos quedábamos na localización da información. A educación documental é un concepto que se utiliza tanto no mundo bibliotecario como no mundo educativo. Dá un paso máis alá da formación de usuarios, non? Se trata un pouco de que os usuarios fagan uso desa información, a transformen e a comuniquen. Lóxicamente, seguimos nun contexto analóxico, vale? Pois se alguén ten edade suficiente como para ter feito COU, pois eran os traballiños que facíamos en COU, vale? Isto sería educación documental. Xa chegamos ao concepto que temos de título aquí, non? Alfabetización informacional. Vale, a alfabetización informacional é unha traducción dun concepto inglés que é Information Literacy e que ten o acrónimo Infolit. Todo isto é o mesmo, vale? Infolit é alfabetización informacional en inglés e o acrónimo en castelán é Alfin, bueno, en galego. Ben, este termo empregase tanto no ámbito bibliotecario como no ámbito educativo. Fai referencia máis ou menos o mesmo de educación documental, pero aquí o que se incorpora é o mundo da internet, é o mundo digital. Este concepto estaría relacionado co concepto de multialfabetismo. Pasamos ao concepto de competencia informacional, que é similar ao de alfabetización informacional, pero este concepto é educativo. E nace este concepto no contexto do marco curricular e competencial que propiciou o informe de SECO e que en España ven desenvolvido pola LOE e pola LOMCE. E este concepto fai referencia á aprendizaxe ao longo da vida. E por último, digamos, o último escalafón o que chegamos, que é o actual, sería a alfabetización mediática e informacional, que sería o acrónimo AMI.
no mundo no que vivimos xa non nos chega coa internet, que é importante que todas estas que teñamos en conta no tratamento de información, as redes sociais, teñamos en conta os medios de comunicación. Pois, entonces, na actualidade, vista esta evolución, parece que o concepto máis idóneo para utilizar sería o de AMI, pero vedes que existe unha evolución, vale? Ben, pasamos agora, xa con este preámbulo, creo que xa temos as ideas un pouco claras, cal é o concepto de alfabetización informacional. Existen moitas definicións e esta é a última do 2018 da CILIP. A CILIP é unha organización de libreiros e bibliotecarios ingleses e a definición que dan é a capacidade de pensar de xeito crítico e emitir opinións razoadas sobre calquera información que atopemos e empreguemos. Danos poder como cidadáns e cidadás para acadar e expresar puntos de vista informados e comprometernos plenamente coa sociedade. Ben, creo que non é só cuestión de ler a definición, senón desentrañala un pouco, non? E a mí chámame a atención dúas frases, non? Que a capacidade de pensar de xeito crítico e emitir opinións razoadas. Porque isto está moi ben, pero claro, lóxicamente, isto non ven de serie co ser humano. No noso vehículo as rodas veñen de serie, e agora o aire acondicionado ven de serie, pero antes non viña de serie. Esta capacidade non ven de serie con o noso alumnado. Temos que axudarlle a que as adquira, non? Entonces, isto fainos pensar en que temos unha necesidade na escola, no instituto, non? Temos a necesidade de aprender os cativos a buscar documentación, a documentarse cando teñan necesidade diso, non? E permitirme que faga uns pequenos exemplos, non? Eu, por exemplo, dou clase de TIC en cuarto de primaria. Entón, a profe, a principio do curso, díxome, están investigando sobre distintas especialidades médicas. Entón, bueno, pois, te importa investigar? Non, genial, investigamos na clase de TIC. Vale, pois uns eran os alergólogos. Entonces empezaron a buscar información, entonces non sei quen descubriu o que era a anafilaxe. E digo, vale, é que a anafilaxe? Porque eles poñen, é que poñía aquí. Sí, o poñía aquí, pero que, entonces, temos que aprenderlles hai algo que non entendes, busca, onde podemos atopalo? Pois, eles conseguiron aprender o que era a anafilaxe. Temos que darlles ferramentas para atopar esa información, porque, claro, deixamos os chavales, ás veces, buscar en internet, según a eles les parece, e sabe Deus o que aparece ali, non? Ás veces temoslle que facer unha selección previa das páxinas que van a utilizar, dos lugares onde queren buscar información, porque esa información ten que ser fiable, non? E tamén, seguindo este exemplo, pois claro, eles buscaban, porque eles teñan que buscar médicos famosos, entonces poñían oftalmólogos famosos. E claro, oftalmólogos famosos, empezan a sair páxinas, e digolles, pero isto para que? Para ir al médico, claro, é unha publicidade médica. Entonces, eles tamén van aprendendo polo camiño que non todas os primeiros resultados que atopamos en internet, que atopamos en Google, son os que valen. Nese camiño, eles van aprendendo cosas e nós temos que estar aí ao lado para que se dean conta delas. E logo tamén é importante ofrecerles espazos e momentos para analizar e avaliar a información que atopamos ou donde se nos ofrece esa información, non? Pois, efectivamente, lle fixemos referencia, fíxate nesa páxina web, hai que buscar outro tipo de páxinas, esta reflexión de, a ver, que te parece? Ti se ves esta páxina, que farías? Ti crees que te dá información sobre médicos famosos ou te está invitando a que vayas a consulta deste médico? Vale? E a outra frase é a de expresar puntos de vista informados e comprometernos plenamente coa sociedade. Ben, e isto tamén nos obliga un pouco
a que temos que aprender os cativos a utilizar e producir documentos que empreguen múltiples linguaxes. É dicir, cando na época analóxica, pois parecía que o lóxico era facer o traballo que nos mandaban facer en COU. Pero hoxe en día, os rapaces a información que recollen poden transmitilas de múltiples maneiras. O multialfabetismo do que falábamos antes, non? Podes facer exposicións orais, poden facer un traballo escrito, poden facer pois un programa de radio, poden facer un audiovisual, poden facer producións icónicas. Hai que deixarles un pouco de liberdade para que, ou orientalos, para que utilicen múltiples xeitos de expresión. Tamén aprenderedes a expresar os seus puntos de vista dun xeito crítico. Eso que significa? Pois significa que temos que aprenderles a citar as fontes, que digan a bibliografía que teñen utilizado, a webgrafía, que aprendan a utilizar recursos libres, vale? E, sobre todo, moi importante, que aprendan as normas de etiqueta de cortesía. Creo que todos temos coñecemento de moitas veces entras nun fío de Twitter que barbaridades se dicen, incluso en chats profesionais que a veces te dá vergoña allea, non? Entonces, aos nosos rapaces tamén temos que aprender este tipo de cousas. Ou cando entrego un traballo a profe a través do correo electrónico, non será só botar aí o adxunto, terei que escribir algo, non? Vale, bueno, aí tedes esta diapositiva igual que anterior, con todos os puntos xuntos, vale? Vale, e pasamos á parte de Alfin na escola, como podemos traballala, e o turno de Asu. Delimitamos os contidos, os termos e que explicamos, agora imos a falar da alfabetización informacional na nosa contorna. E a nosa contorna nos escollemos unha definición que é a de Gloria Durban e Ana Blasco, do seu traballo de 2006, que despois foron reformulando, pero que vimos partir desa definición, igual que partiu Mónica, da de Alfin, para ver que sería a competencia informacional, o sea, como podemos traballar a Alfin dentro da escola. Din que a competencia informacional sería o desenvolvemento das capacidades que mobilizan coñecementos, habilidades e actitudes vencelladas co uso da información nos procedementos de busca, tratamento e comunicación. Esta definición xorde no panorama competencial do que falou Mónica, está relacionada cas outras competencias, pero incide de xeito especial a relacionan coa competencia digital, porque chegado a este punto non podemos falar de información sin falar do mundo digital. Se esmiuzamos polo miúdo a definición, poderíamos decir que cando estamos a traballar competencia informacional con o noso alumnado, estamos a traballar diferentes habilidades ou destrezas. Están relacionadas cas habilidades documentais, é dicir, temos que ensinarles a buscar a información nun libro na biblioteca, destrezas tamén digitais, teñen que aprender a buscar esa información na rede, lingüísticas, teño que coñecer a lingua coa que estou traballando, e, por suposto, cognitivas, que aí entraría o concepto de lectura crítica da que os falaba antes Mónica. Teño que comprender o que estou lendo. Por tanto, en todo este procedimento de busca, tratamento e comunicación, o que estou a facer é como meu alumnado que aprenda a comprender a información, que aprenda a estruturala, a sintetizala, a organizala, comunicala e, por suposto, argumentala. Pero, ademais, se nos fixamos nas palabras claves desta definición, poderíamos decir que hai unha serie que xa aparecen desglosados todos os elementos dos que se compoñen a competencia informacional. O primeiro elemento sería a información, é dicir, os contidos cos que vou traballar, que podemos traballar con contidos textuais, temos sempre que pensar documentos, libros, informes, tamén contidos gráficos, podemos traballar con imaxes, con infografías, audiovisuais, desde unha reportaxe hasta un programa ou un youtuber. Contidos de audiolibros ou podcast e, por suposto, contidos multimodais. Non esquezamos unha web no que poden fusionarse todos os anteriores. Outro dos elementos claves poderíamos decir que é esa busca, o que vos decía Mónica, onde atopo esa información. E quedaría, o primeiro que teño que pensar é que fontes teño, que sería a biblioteca, non esquezamos que sería o primeiro lugar do noso centro onde o alumnado pode ir a buscar información, pero esa biblioteca tamén lle ofrece a rede, internet,
os medios de comunicación e tamén as redes sociais. É importante neste primeiro momento saber con que fontes conto, cales son as características desas fontes, como podo acceder a elas e, por suposto, como teñen organizados os contidos. Non é o mesmo buscar en internet que buscar na biblioteca. Para que necesito saber eses tres elementos? Para poder localizar, seleccionar e, por suposto, ter a información. A seguinte palabra clave sería que recollo toda esa información para poder analizala, interpretala e sintetizala. E, por último, estaría o que acabamos de falar da comunicación, é dicir, comunicar o que acabo de aprender, o coñecemento, facendo un uso ético da información, tendo en conta os dereitos de autor, as licencias Creative Commons e referenciando a documentación que vou utilizando. Cando sí que é verdade que na definición de competencia informacional se incide sobre todo no ciclo de información, pero no momento importante no que esa información se transfire en coñecemento. É dicir, neste proceso o alumnado empeza a traballar coa información e remataría transmitindo coñecemento. O que fai Gloria Durban e Ana Blasco é articular a partir desta definición propoñen un modelo que é o modelo das tres fases, é un modelo que nace dunha análise curricular das diferentes etapas, niveis educativos, e no que poderíamos facer un desenvolvemento de toda a competencia informacional en cada un dos niveis educativos. Pero, ademais, é un programa que nace na biblioteca escolar, que sería o marco ou a guía para poder levar a cabo todos estes procesos de busca de información. O modelo está articulado en tres fases. A primeira fase é a busca de información, a segunda sería traballar con esa información, o tratamento, e a última a comunicación. Digamos que cando empezou Mónica a falarvos dos conceptos de ALFI, información de usuarios, competencia informacional, chega un momento en que non sabemos como abordar, ¿no?, todos estes contidos no día a día. A proposta de Gloria Durban é como traballar esa competencia informacional dentro da escola con o noso alumnado. Estas tres fases están articuladas en habilidades, en destrezas, indicadores de destrezas. Tedes na bibliografía se queredes consultar todo o programa, pero articúlase en dous programas que sería o primeiro, coñecer a biblioteca e aprender a utilizala, é dicir, o primeiro paso é esa formación dos usuarios, da que comezamos falando, e unha segunda fase que integraría, un segundo programa, perdón, que integraría a fase 2 e fase 3, que tería como finalidade aprender a investigar e a utilizar a información. O que imos facer agora é facer un repaso moi rápido do que podemos traballar con o noso alumnado en cada unha das fases ou abrir, digamos, dar pistas de como poderíamos facer que ese proceso non se converta nun simple traballo de investigación sin reflexión do proceso. Na primeira delas, no primeiro paso, o que xorde é a necesidade informativa. É dicir, eu non podo empezar un proxecto de investigación se non sei sobre que quero investigar. E esa necesidade informativa vai ir acompañada sempre dun proceso de busca no que teño que seleccionar recursos buscar e seleccionar recursos para satisfacer esa necesidade. Por tanto, o primeiro teño que recoñecer, teño que pensar un tema e teño que focalizalo, que sei dese tema ata onde quero chegar. Por iso sempre é importante, cando empezamos a facer un traballo, ou que cando empezamos o alumnado, focalizalo, ir creando un guión, un esquema, no que vou xerando, organizando ata onde quero seleccionar a información, ou que información quero seleccionar. E, por suposto, ir creando hábitos por creación de cartafol na que vou recollendo esa información. Unha vez que teño centrado ese proxecto de busca, terei que pensar en que fontes, e aí onde pensaríamos e entraría todo o que falamos antes, se a biblioteca, a rede, porque sería distinto, e as fontes sería relacionado con ferramentas e estrategias, porque é distinto buscar unha fonte noutra, porque a finalidade será localizar esa información nesas fontes e ter que comparala para chegar ao último apartado, que sería seleccionar que documentos ou que libros, que webs son fiables e valorar os contidos relacionadas coa temática que eu estou buscando para extraer información. Este é o momento, cando o alumnado empeza a extraer a información, de ter en conta, de ir apuntando as citas, de ir apuntando referencias bibliográficas para poder poñelo ao final do traballo. A segunda fase, a de tratamento da información,
neste momento, o que estamos pedindo ao alumnado é colle esa información, analiza, interpreta, estrutura. Para min, bueno, a primeira é importante, pero esta leva tempo. Leva tempo facela, é un traballo que, bueno, non sempre decimos que é un traballo que hai que facer na aula con eles, non un traballo que teñan que facer na casa, porque aquí o primeiro que temos que traballar sería unha comprensión de toda esa información seleccionada. Podemos empezar por unha lectura analítica, podemos empezar a comprender esa información, ir desbotando a información necesaria, ir identificando ideas ou datos, porque teño que localizala, comparala e ir reorganizando, ir decir, relacionando todo o que fun atopando. Pero que ademais é un momento de interpretar, e interpretar leva tempo, sobre todo cando empezamos, pois vai ter que identificar puntos de vista, temos que identificar ambigüedades no texto, temos que saber se hai relacións entre unhas partes ou outras, temos que avaliar elementos lingüísticos e, por lo tanto, temos que empezar a ler con sentido crítico para manipulala. Manipular a información non é máis que extraer a información relevante, sintetizala e estruturala. Este é o momento de poder traballar co alumnado o resumo, o esquema, o mapa conceptual, os mapas mentais. Chegada a segunda fase, neste momento temos seleccionada a información e o que teríamos que facer é crear con ela coñecemento, comunicar coñecemento, que é a finalidade de calquera traballo que lle propoñemos ao alumnado. Neste momento, que o noso alumnado precisa saber crear un texto de maneira clara, coherente, no que integre toda a información, no que saiba referenciar, no que saiba citar, no que poda aplicar tamén as TICs, porque as TICs neste momento están ao servizo dese coñecemento que están creando. Polo tanto, o primeiro paso será crear un produto final. Nun proceso de traballo coa información, teño que presentar ese produto final, que pode ser dende un vídeo ou unha exposición oral ou un podcast na radio. En ese produto final terei que incorporar a información que fun seleccionando, pero tamén aspectos persoais. Importante que esa creación saia das 4 paredes, sempre debe ter unha relevancia no que ese produto debese difundir, debese mostrar aos compañeiros, ao centro, e non que quede un traballo de investigación, como en algún momento nos mandaron facer a nós e quedaba na carpeta do profesor e a única interacción que había era entre o alumno e o profesor o día que vía esas correccións. Se eu estiven investigando sobre un tema, e os nenos e as nenas cando están investigando sobre un tema, o momento de transmitir o que aprenderon durante ese proceso para eles é importante. É importante tamén que o presentalo interactúen con ética, é dicir, que saiban recibir as críticas ou os comentarios, aínda que se sean opostos ao que eles pensan, porque estamos creando nese momento lectores e alumnado crítico. E, por suposto, é o momento de aplicar todo aprendido. De nada nos serviría que fagamos un traballo de investigación e que quede aí. Se agora eu, a partir deste momento, podo transferir ese coñecemento a outras realidades, podo reflexionar sobre o proceso ou avaliar o proceso. Se vos fixades, agora, claro, despois de todo este rollo que acabamos de decir as dúas, diredes, vale, e como fago agora para chegar ao martes, ao instituto, ao colexio, aplicalo, non? Entón, se reflexionamos sobre como nos propoñen o modelo do que propón o modelo das 3 fases, sempre a análise que se fai é que non podemos traballar actividades al fin descontextualizadas. É dicir, hoxe imos investigar. Sempre teñen que estar contextualizadas, teñen que ser actividades nas que teñen un peso importante o traballo coa información e non teñen por que ser interdisciplinares. Poden, pero non teñen por qué. Por tanto, nos creemos que o segredo está na metodoloxía. E o que queremos facer nesta parte da presentación é amosarvos diferentes propostas que foron surdindo da nosa experiencia, estas por nós ou por compañeiros ou compañeiras, na que podedes ver con diferentes grados de complexidade como poderíamos traballar a alfabetización informacional na aula ou na biblioteca escolar.
Empezaríamos con algo sinxelo, é un xogo de pistas. Bueno, non imos entrar todas as imaxes que vedes, teñen enlaces, tamén os títulos, podedes consultar eses traballos. Non imos entrar para non relatizar, porque consideramos, como somos de distintos niveis, damos clases a distintos niveis e incluso temos distintos niveis de coñecemento sobre a temática, que cada persoa afonde no aspecto que lle considere máis oportuno. Empezamos cos xogos de pistas, é dicir, podemos empezar a presentar ao noso alumnado, a buscar información xogando dun xeito lúdico. Esta é unha proposta que fai o CEI de Castelao de Navia, no que van descubrir o título do seu proxecto documental, do seu PDI, a través dunha serie de preguntas nas que se combinan distintos códigos, non só hai escritos, sino tamén teñen xerogríficos, bandeiras. Está proposto para os primeiros cursos de primaria, pero sí que se podería facer co alumnado de infantil se consideramos a dificultade estará nas preguntas que eu propoño o plantexo, pero que o modelo podería servirnos. Un xogo un pouco máis elaborado, este xogo un escape room, que tamén o que propón é que o alumnado faga unha viaxe con Magallanes para descubrir como pode... unha viaxe polo Atlántico con Magallanes. Aquí hai un traballo competencial importante do alumnado porque teñen que, a partir de diferentes propostas e diferentes preguntas, teñen que traballar todas as competencias de diferentes materias. Pero tamén aquí hai un traballo importante, interesante, que é que o alumnado aprenda a buscar información nos recursos que lle está dando o profesorado e aprenda a traballar con esa información. Que é o que vos decía Mónica ao principio. A nosa proposta non é que lancemos a partir do martes os nenos, veña, vamos a buscar, que moitas veces é o que facemos, non? É como mandarlos á selva sin recursos. O que propoñemos é que dependendo do nivel educativo ou dos coñecementos do noso alumnado, que vayamos guiándos nese proceso, non somos mediadores. O segundo paso sería, fixadevos, o primeiro xogamos coa información, pero o segundo podería ser as cazas do tesouro, que non sei se as coñecedes. Teñen moitos anos, pero teñen un potencial importante, porque neste caso o que estamos facendo é propoñerlle ao alumnado un proxecto de busca a partir dunhas preguntas, unhas fontes, nas que teñen uns recursos onde teñen que buscar esa información e sempre rematamos cunha gran pregunta, na que teñen que integrar toda a información que foron traballando durante todo ese proceso. Por tanto, é unha busca moi guiada. Presentamos dous exemplos. O primeiro foi creado para o alumnado de primeiro da ESO, en lingua castelá. O obxectivo era moi básico, era que aprenderan a navegar nunha página web. Non pretendíamos moito máis. A temática era o teatro e tiñan 3 preguntas diferentes. A primeira era preguntas relacionadas cos teatros galegos, a segunda relacionada co Teatro García Barbón de Vigo e a terceira, algo fácil, pero que se convertiu nunha verdadeira odisea, que era coñecer as obras de teatro que se estaban representando nese momento na cidade, saber como se podían comprar as entradas por internet e buscar o autobús que nos levaría de Valadares a Vigo para poder ver a obra de teatro. Ao final fíxose unha pequena, na gran pregunta, o que tiñan que responder era un pequeno texto no que tiñan que integrar toda a información que foran buscando. Pero, fixadevos, esa caza do tesouro está elaborada con unha aplicación, con Google Sites. Estaba moi elaborada, moi esquematizada, pero non a nosa idea é transmitirvos que non necesitamos tampouco un dominio igual de ferramentas. Como vichedes a primeira nos 2 xogos de pista, o segundo está feito con Geniali, o primeiro é un PDF, pois aquí tamén as dúas propostas son distintas, un Google Sites ou unha busca de información na que a profesora lle fai un proxecto de busca, que tamén é unha caza do tesouro, pero con un formato distinto. A idea é que non nos perdamos, non só é o formato, sino é o contido que hai detrás, que é o interesante. Fixadevos aquí, o alumnado de quinto, tamén do CEI Castelao, tiña que investigar sobre internet e a wifi, nace no contexto do mundo digital no que estamos vivindo últimamente. A profe o que lle selecciona é unha serie de recursos, unha webgrafía, que son vídeos e tamén enlaces, no que o alumnado ten que buscar a información. Tamén lle propón unhas fichas de traballo,
é dicir, márcalle esa ruta, crean os seus guións para unha exposición oral, porque o produto final, o que van presentar aos seus compañeiros, é dicir, onde van transmitir ese coñecemento, van a ser uns pequenos vídeos, unhas pílulas formativas, nas que lle van explicar o resto do centro, os seus compañeiros e compañeiras, que teñen que saber ou que teñen que coñecer sobre o mundo de Internet e a Wi-Fi. É interesante, no que acabamos de ver, é interesante tres aspectos, consideramos. Primeiro, que estamos seleccionando as fontes onde queremos que busquen esa información. Que vos decía, non os mandamos á selva ou ao océano sin ningún recurso. Pero, ademais, tamén lle estamos dando ferramentas ou estrategias para ir atopando esa información. E, por suposto, creamos ese proxecto de busca. As rutinas, cando traballamos con Alfin, son boas ir marcando ritmos ao alumnado para que despois, segundo vayamos avanzando, podamos ir soltando e podan ir traballando eles sós. A seguinte proposta, é o que vos decía a Mónica, imos encrecendo, imos pasar ao deseño de tarefas que poden ser pequenos proxectos que fagamos que poden ser interdisciplinares ou non. Unha tarefa sempre parte dunha necesidade, dun problema, sempre hai unha serie de actividades e presentamos sempre un produto final. Ao final, o docente, nós seremos unhos meros facilitadores e van ter unha relevancia social no noso centro. O exemplo que imos presentar do meu centro, que dende fai 3 anos traballamos 3 materias en primeiro da ESO de maneira integrada, que son IT, lingua castelá e matemáticas. O que pretendemos, deseñamos diferentes tarefas nas que se traballan estándares das 3 materias, pero nas que a biblioteca escolar e a Alfin, o peso de información, ten un peso moi importante. Temos toda a sorte de que todo o alumnado de primeiro da ESO traballa de maneira sistemática os 2 programas que se propoñen no modelo das 3 frases de Gloria Durban, xa que estamos facendo ese primer programa de coñecer a biblioteca, todo alumnado de primeiro pasa por a biblioteca, coñece como funciona, e tamén estamos a traballar o segundo programa no que estamos facendo, aprendendo a investigar e a traballar coa información. Matemáticas e lingua castelá danos unha vía que poderíamos investigar igual sobre outra temática. Un dos exemplos o que vos quería resaltar era que papel xoga a Alfin en estas tarefas. Para nós a Alfin é a alma, porque durante todo este proceso marca un pouco o ritmo de traballo. O exemplo que vos quería comentar é unha tarefa que fixemos este ano, despois en xaneiro, na que naceu a necesidade de afondar sobre a repercusión que ten a pandemia, que tivo e que ten a pandemia nas persoas maiores. O grupo de profesorado que estamos a traballar en primeiro, que tamén somos parte do equipo de biblioteca, sempre deseñamos o noso curso, como vimos organizar, como se vai estruturar, que tipo de tarefas, que temas imos traballar, que tipo de actividades, que queremos que aprendan. Nós somos, que vos decía antes, os mediadores, pero que temos moi claro cal é o camiño. Sen embargo, o alumnado, dende o primeiro momento, facemos sempre partícipe dese proxecto. Entón, nos empezamos sempre todas as tarefas, os empezábamos a quinta, creo que é, sí. Empezábamos a quinta, solemos xuntalos sempre nun espacio común, e a biblioteca é o espazo ideal. Xuntamos as 2 clases, temos 4 primeiros da ESO, entón xuntamos 2 clases, presentamos un tema, unha necesidade, e a partir de aí, eles van pensando, reflexionamos, falamos sobre como podemos traballar ese tema. É dicir, que vimos, e ademais, chega un momento que eles van identificando que podemos traballar en matemáticas, que podemos traballar en lingua, e sempre que podemos traballar en IT. A partir de ese tema, haberá unha serie de actividades, e eles pensan cal vai ser ese produto final. O tema aquí era a repercusión da pandemia, dividimos a aula en diferentes, temos as aulas divididas en equipos cooperativos, por tanto, cada aula traballaba e investigaba sobre 7 temas distintos, e o obxectivo principal, aquí tivo un peso importante a busca de información, era aprender a buscar información en Internet. Fixémoslle esa presentación que podedes consultar, na que traballábamos as palabras clave,
relacionado co tema que estaban eles a investigar. Traballábamos tamén como buscar información cos operadores booleanos, como buscar información, o que vos decía Mónica, non? As diferentes resultados de busca dependendo do buscador que eu utilizo, fixemos esa reflexión. Aprenderon tamén a avaliar diferentes páxinas partindo da mesma temática e aprenderon a recoller información nun cadro de recollida de datos no que nos lle marcamos, o que vos decía antes, esa ruta, non? do proceso. Ao final, os produtos finais aquí foron diversos, que podedes ver, desde cada equipo pues, tiñan un audio, un podcast, un cartel ou un tríptico. E fixeron unha exposición final aos seus compañeiros. Isto está dentro dun proxecto que hai no centro, no que o alumnado de primeiro da ESO fixo esta campaña de sensibilización sobre esta temática. Se entrades aí no enlace, veredes como foi todo o proceso e veredes tamén a idea que tiñamos nos en cada unha das tarefas ou en cada unha das propostas, que creo que tamén é importante velo, ás veces non hai que centrarnos en todo. Vale? Ás veces é importante centrarse nun aspecto. Pois interésame que o meu alumnado deste curso, con este traballo de investigación, empece a buscar, por exemplo, saber buscar información no libro e que entendan como se busca información nun índice. Que tampouco temos que pensar en grandes propostas, sino en propostas concretas, cotidianas, pero na que é importante que o alumnado percorra ese proceso mediado por nós e que ao final que consigamos facer lectores críticos. E agora vai pasar Mónica un seguinte paso. Vale, o seguinte paso, por complexidade do centro, pois parece un paso de máis nivel, non? A min das tarefas integradas tamén me parece moi forte, pero porque implica a todo o centro, non? Cando teñades a presentación, sei que estas son os proxectos que temos feito no noso centro, os proxectos documentais do noso centro, se queredes investigar, pois, cando teñades a presentación, premedes e entrades en cada un. O concepto de proxecto documental integrado foi creado por Rosa Piquín, que o define así como pequenas investigacións nas que o alumnado traballa directamente coa documentación, independentemente do soporte, aprendendo a aprender e a traballar autónomamente. É algo sobre o que xa vimos toda a charla insistindo. Sí que é importante pararnos un poquinho nas 3 palabras, que é o proxecto documental e integrado. Non me vou parar moito, simplemente falar de que proxecto pois fai referencia a unha acción que planificamos no tempo, que ten un principio, que ten un fin, e que, lóxicamente, pois está moi vencellado co tema do traballo por proxectos, non? A metodoloxía do traballo por proxectos que seguramente moitos de vos coñecedes. Documental, pois fai precisamente relación a isto que vimos falando, de que é necesario neste proxecto traballar coa información, traballar con documentos, mostrar o que temos aprendido, non? Entonces, a metodoloxía estaría relacionada con esa construcción creativa do coñecemento a partir dos documentos, non? E integrado, a que fai referencia? Pois integrar sempre unir, xuntar a máis xente, pois fai referencia a que é unha proposta para todo o centro, fai referencia a metodoloxías multidisciplinares e globalizadoras. Vale, como sería entonces, como se xenera un proxecto, non? Un proxecto documental integrado? Pois todo parte dunha idea, dun tema que se decide, pois en cada centro tedes que decidir como se fai, non? Se somos moi estrictos coa metodoloxía de proxectos, se supón que teñen que elixir os rapaces, non? Por interese. Se non é así, pois o pode decidir o equipo de biblioteca, o claustro, bueno, cada un sabe a dinámica do seu centro, non? En calqueira caso, o punto de partida é un tema que decidimos traballar, e que, lóxicamente, como é un tema de centro, deberá aparecer en todos os documentos do centro, é dicir, no proxecto educativo de centro e na PSEA. A partir de aí,
A biblioteca debería de ofrecer toda a documentación nos múltiples soportes que temos na biblioteca, pois material documental, webgrafía, vídeos, todo o que teñamos polo a disposición dese proxecto. Tanto se trata de material informativo como de material de ficción que poda estar relacionado co tema. Isto, como vedes, va por círculos concéntricos. Un terceiro círculo sería que todas as áreas fixeran, de algún xeito, unha contribución a esa temática, non? Todas as áreas poden contribuir sempre ao tema, pois a área de inglés, a área de plástica, a área de educación física, a área de lingua, todas, a área de música, podemos contribuir de algún xeito co noso proxecto. Tamén toda a comunidade educativa, falamos non só de profesorado e alumnado, senón tamén de personal non docente se existise, das familias, das asociacións de pais, todo o personal do centro. E, por último, tamén é importante que o entorno que rodea a comunidade educativa tamén teña implicación. Dependendo dos centros e dependendo das localidades, pois a biblioteca municipal tamén pode xogar un papel importante, non, nesto. Ben, o proxecto do que vou partir un pouco é un dos 4 que temos. Por que elixín este proxecto? Podería ter elixido cualquiera outro, pero este sí que é un proxecto no que existiu moitísima colaboración de diversos centros, de diversas asociacións, e me parece nese sentido moi concreto, non? Partindo deses círculos concéntricos que veíamos na diapositiva anterior, cal era o tema deste proxecto? Pois o tema era a defensa dos bosques, porque todo partiu dunha concienciación que existiu na cidade a partir dos incendios forestais que asolaron a cidade no ano 2000, en outubro de 2017, non? Pois isto realmente, eu creo que para toda a cidadanía, en concreto para o noso cole, pois foi unha experiencia como moi dramática. Estivemos barruntando todo o curso e esta circunstancia pois deu lugar a que este proxecto fose asumido por todo o profesorado do centro, se reflectiu na PSA, no PEC e que foi apoiado por toda a comunidade, non? Neste sentido, seguindo os círculos concéntricos, a biblioteca puxo a disposición de toda a comunidade educativa os seus recursos, mercou documentos, seleccionou enlaces, participou toda a comunidade educativa, todas as áreas, e, sobre todo, moi importante, por eso elixín este proxecto, existiu unha colaboración extraescolar. Quero dicir, neste proxecto participamos 8 centros da cidade e tamén o Instituto de ASUM, que estivemos todo o curso traballando xuntos, compartindo información, compartindo documentos, en estreita colaboración coa Asociación de Montes de Valadares. Entón, foi un proxecto moi rico porque non só foi colabora a nosa parroquia, non, é que colaborou xente e centros de todo Vigo, non? Ben, unha vez que temos decidido o tema e que vemos que hai unha participación deste xeito, cales serían as fases dun proxecto? Pois primeiro teríamos que tener como unha planificación previa, non? É dicir, isto non ten que ser estricto, non temos que dicir, pois o día non sei cantos ten que ser é inamovible, creo que temos que ser flexibles, non? Pero sí que o ter unhas datas, unha planificación é importante. Poñernos diante dun papel, empezar a que chovan ideas. Choven ideas e ao final tes un montón de cousas que podes facer e ao final, pois a mitade te queda no camiño, porque é así. Pero se non tes, estou exagerando, se non tes 200 ideas, ao final non te vas a quedar con 100. Quero dicir, se te quedas nunha soa idea, o mellor
defrauda. Pero se temos un abano delas, pois logo, pois según as circunstancias, imos, pois mira, esta mellor non a facemos que non dá tempo, pero esta é máis interesante, non? Entonces, planificar unha primeira planificación de datas, documentos, recursos, produtos finais, vale? Bueno, tamén é interesante que un proxecto teña un acontecemento de inicio. Se entrades nese proxecto, pois o acontecemento de inicio foi todos eses coles, despois de estar un ano traballando e planificando, o acontecemento foi pois para celebrar. Cando foi o aniversario dese incendio, nos reunimos todos a plantar árbores, pois que en algúns coles sementaran, plantaran as sementes de carballo, pois os arboliños, fomos a plantalos ao monte comunal, non? E fixemos unha festa, aparte da plantación, fixemos unha festa con actuacións, cancións, unha convivencia. Eso foi o acontecemento de inicio. Ten que ser algo tan así, non? Pode ser algo moito máis sinxelo. Pois empezamos polo Día das Bibliotecas Escolares e imos coñecer o título do noso proxecto. Ou facemos unha salida polo barrio, ou temos unha obra de teatro, ou alguén nos ven falar de algo. Pero sí sería interesante, como me decía unha profe de infantil, é que se ven un escritor a nosa aula, entra na aula polo tema COVID, pois resulta que pensa que un profe máis. Polo menos que salgan da clase, que vayan ao vestíbulo, non? Pois aquí se trata un pouco do mesmo, sair da rutina, facer algo distinto. Logo comezaríamos unha fase de investigación, como xa vimos explicando anteriormente, e por último tamén sería interesante pois, que houvese algún acontecimento de finalización, pois facemos unha semana de exposicións orais dos nosos traballos, facemos unha festa de fin de proxecto, invitamos a comunidade, facemos unha exposición que sexa algo chamativo, tanto inicio como final, sería interesante. Bueno, pois chegamos ao final da nosa viaxe, que é o inicio da vosa. Agora vos toca a vos, porque nós xa conducimos bastante, non? Toca a vos a ir de viaxe. Eu, en primeiro lugar, creo que non hai que asustarse. O que hai que ser valentes, tirar para diante. Pero sí que vos quero dar uns consellos, vale? Primeiro, ás veces, isto nos pasa na vida real, saímos de viaxe tan alegres e se nos estropea o coche, porque o mellor resulta que non nos dimos conta de que tiñamos que pasar polo taller para ver se todo funcionaba ben, vale. Isto pasa, por falta de planificación. Entón, eu vos diría que antes de facer nada, porque claro, mellor saímos de aquí, non sei se conseguimos transmitir entusiasmo ou non, pero o mellor salimos de aquí, vou a facer un PDI impresionante, e o mellor resulta que o noso cole non está na situación de empezar por un PDI, e o mellor nos queimamos e queimamos o persoal. Entón, primeiro que vos propoño é que fagamos un análise do noso centro. Hai dous elementos moi importantes para levar adiante estes proxectos. Primeiro, como respira o equipo directivo? Vai o meu equipo directivo a apoiarse, propoño facer un proxecto documental integrado? Porque iso xa empezara un pouco grande. Se sei que a resposta vai ser non nos queimemos. Sexamos estrategas, empecemos por cousas máis sinxelas. Pois fagamos un xogo de busca, pois polo Día de Rosalía ou polo Día del Libro, cousiñas sinxelas que poidan partir do equipo de biblioteca, non? Por exemplo. Que o noso colexio vai nesta onda, xa estamos facendo un montón de proxectos a nivel individual, vale? Pois intentemos unificar. Pero isto eu non vos podo dar a receita, quero dicir, eso tedes que analizar, cada un sabe o centro no que está. Entonces, tedes que facer esa análise, hai que ser estrategas, non nos podemos queimar, vale? Tamén temos que ver como respira o noso claustro. Pois o mellor o equipo directivo querería, pero resulta que o noso claustro pois non quere. Entonces é loitar contra muiños, non? Entonces, esa análise é importante. Que ao mellor hai unha persoa que traballa deste xeito ou que se anima, pois empezamos pouco a pouco. Pois, en vez de facer un proxecto documental integrado, mira, Asun, tú empezas, que te parece se traballas sobre os peixes de non sei que, eu traballo sobre outra cousa.
pouco a pouco. Pode empezar por aulas, pode ser unha proposta puntual que fagamos dentro da biblioteca, pero ser estrategas, porque as cousas vanse contaxiando. Entonces, se vemos que esta clase traballa así, que os pais están encantados, os nenos tamén, pois o mellor o ano que ven, a compañeira do lado dice, pois o mellor me animo. Que vai haber xente que nunca se anime, tamén é certo. Estas son a miña experiencia. Hai xente que xa está convencida antes de empezar, hai xente que non se vai convencer nunca, e hai xente que polo camiño se convence de, pois sí se pode facer, teño ganas de empezar. Entón, bueno, análise, estrategia. Segunda cousa, que ás veces nos embarcamos nos proxectos, que bonito, vou traballar sobre isto, me encanta este tema, pero atención, ás veces un proxecto pode caer abaixo se non existe información suficiente, vale? Porque, claro, se o que temos que buscar é información e non hai información suficiente, que facemos? Se a información non é interesante, tampouco facemos nada. E tamén temos que ter en conta que ás veces hai moita información, pero non hai información para nenos. O mellor temos que facer un traballo nós de adaptar esa información aos cativos, á idade do noso alumnado, vale? Bueno, isto é un pouco insistir no de antes, establecer un cronograma. Tampouco ser talibanes do cronograma. Que si, é que, eso pasou esta semana no meu colexio, é que xa é o día da poesía, non me dá tempo. Muller, non pasa nada. Se non é o día da poesía, pois é o mes da poesía. Vale, non pasa nada. Vale, o caso é facer. Pero, a ver, é que estamos con moitas cousas, é o día del libro, e a ver, pero é que o día do libro, dende fai a tira de anos, é o 23 de abril. Ti sabes, dende o principio do curso, que sempre celebramos o día do libro. Non me veñas dicindo que te agobias, non? Vale, xa remato agora. Ben, 4 ideas claras. E esta é a última diapositiva abajo. Vale, o importante é traballar coa información. É dicir, non montemos un PDI, porque, que bonitas quedan as cristaleiras, as vidreiras na miña clase, quedan perfectas. Non, a ver, as vidreiras, vou traballar sobre a Idade Media para facer vidreiras. As vidreiras son bonitas, pero non ten ningún sentido que montes un PDI para facer unha vidreira. Ahora, se traballas, investigas como se facía a vidreira na Idade Media, como se emplomaba, estudias as medidas que vai ter a túa vidreira, traballas as matemáticas, pois entonces estará xeñal. Pero para facer unha vidreira non montes un PDI. Segundo, desenvolver o máximo de competencias, o que acabo de dicir, exemplo anterior. Non só a competencia plástica, tamén a matemática, a lingüística, a social, todas, a cultural, todas, vale? Terceiro, o alumnado ten que realizar un produto significativo, algo que sea realmente relevante, vale? Pero lo máis importante é o proceso. Isto co exemplo dos meus alumnos de cuarto de primaria, vale? Os meus alumnos levan investigando pois todos os mércores dende o principio do curso e van a facer un produto que son media páxina, e o mellor fan un vídeo. Pero, mentras tanto, aprenderon que algunhas páxinas, algúns resultados que aparecen de primeiros non son relevantes, que ás veces aparece moita publicidade, aprenderon a facer un esquema, a partir do esquema aprenderon a expresarlo coas súas palabras, aprenderon a facer un documento, aprenderon a maquetar o documento, aprenderon a buscar imaxes libres de dereitos. Quero dicir, aprenderon un montón de cousas que van a ter reflexo nese documento, pero o de menos é o documento. Se ao final van falar de 3 persoas que a mí non me importan nin a eles. Pero o importante é o proceso, vale? E dar difusión. Se un rapaz fai unha redacción maravillosa e lle poñemos moi ben no caderno, vai quedar contentísimo, pero se o venres que ven lle dicimos que lea a súa redacción diante dos demais, vai quedar como un galo. Ainda por riba, se lle dicimos que o grave na radio e o publicamos no blog, es que entonces vai ser impresionante, porque pode escoitar ata o seu avó que vive en Bos Aires. Entonces, a difusión, fundamental.
E, bueno, moitas grazas e impulso Alfin, que espero que entenderades o tema, vale? Grazas. Moi ben. Bueno, non temos tempo para preguntas e tal, porque xa temos que continuar co seguinte sesión. Vamos para lá.